أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Benvidos e benvidas. Hoxe imos viaxar xuntos a través dunha das narrativas máis fascinantes do Corán. Falamos do terceiro capítulo, a Sura Al-Imran, máis coñecida como a familia de Imran. Imos descubrir os seus temas clave. Para non perdermos detalle, esta vai ser a nosa folla de ruta. Empezaremos con Deus e a súa escritura, logo veremos a diferenza entre o claro e o ambiguo, de aí mergullarémonos na historia da familia de Imran. Exploraremos a chamada a un punto en común, as leccións para a comunidade e, para rematar, o xuízo final. Imos aló. Pois veña, imos co primeiro punto. Para comenzar, a Sura pon as cartas sobre a mesa. Establece, por así decilo, os alicerces de todo. Quen é Deus e por que a súa revelación é tan importante como guía. E ollo a isto, porque é fundamental. O que nos di este verso é que o Corán non apareceu da nada, non é algo illado, ben ao contrario. Sitúase como o seguinte elo dunha longa cadea de revelacións. Pénsese niso. A Torá, o Evangelio, todo forma parte dunha única mensaxe divina que foi chegando á humanidade, pois pouco e pouco ao longo da historia. E agora chegamos a unha parte que persoalmente paréceme fascinante. A Sura non só nos dá unha mensaxe, senón que tamén nos dá as instruccións de como lela. Basicamente o que nos di é, ollo, que aquí hai dous tipos de versos. Entender esta diferenza pois é a chave para non perderse na interpretación. Por unha banda temos o que se chaman os versos mukamat. Estes son, digamos, os pilares do edificio. Son versos claros como a auga, directos, sen rodeos. Son os que marcan os principios básicos, o fundamental da fe e da lei. Pero logo veñen os outros, os versos mutasabihat. Estes son outra historia. Son máis poéticos, máis alegóricos. Non se poden tomar ao pé da letra. E claro, como están abertos a diferentes interpretacións, son como un desafío, non si, unha proba de fe, e tamén unha invitación a cavar máis fondo. O xenial de todo isto é que o propio texto nos avisa de como debemos achegarnos a eles. Di algo así como, os versos claros son a vosa base, agárradelos a eles, pero logo lanza unha advertencia. Advirte sobre aquellas persoas que, con mala intención, se centran só nos ambiguos para confundir, para crear división. E deixa unha mensaxe moi clara. A interpretación final, a verdade última deses versos, esa sola coñece Deus. Moi ben. Despois desta base teolóxica, agora sí que sí, entramos de cheo no corazón da Sura. Imos coa historia que lle dan nume. Un relato que o ten todo. Devoción, milagres, todo xirando arredor dunha familia moi especial, a familia de Imran. E que ninguén pense que esta é unha familia calquera. Non. O texto, desde o primeiro momento, sitúa nun pedestal. Pon esta liñaxe á altura de xigantes como Adán, Noé ou Abraham. Isto xa nos está a dicir algo, verdad? Que o seu papel nesta historia vai ser absolutamente crucial. E todo comeza cun momento íntimo, pero potentísimo. A oración da muller de Imran. Imaginemos a escena. Ela, prometendo a Deus a criatura que lleva no seu ventre, consagrándoa ao seu servizo. Esa promesa, esa oración tan chea de fe, é a pequena chispa que vai prender un lume de acontecimentos incríveis, que nos levarán directamente ao nacimiento de María, ou Mariam. O que fai a Sura aquí é debuxar unha liña do tempo sagrada, casi como un fío de ouro. Vese perfectamente a conexión. Todo parte da fe da familia de Imran, iso leva ao nacemento de María, e de María saltamos a chegada milagrosa de Xesús. Unha cousa leva a outra. Todo está conectado. E aquí chegamos a un dos momentos máis potentes. A anunciación dos anxos a María. Pero ollo, que non é só vas ter un fillo, non. O que lle din é que vai dar a luz a unha palabra de Deus. Pensemos nese título, unha palabra de Deus. Isto xa nos está a dicir que o que vai pasar escapa a toda lógica humana. Pero o que me parece xenial é a reacción de María. É tan humana. Non dúbida da fe, ollo, senón que fai unha pregunta de pura lógica. Pero, como, se ningún home me tocou? A súa sorpresa, a súa incredulidade inicial, o que fai é resaltar aínda máis o incrible, o milagroso que é todo isto. E a resposta que recibe é demoledora. Resume unha das ideas clave de toda a Sura. Para Deus non hai imposibles, o seu poder é absoluto. O nacemento de Xesús sen un pai preséntase basicamente como a proba do algodón, a demostración de que a súa vontade de crear está por riba, pois, de todo, das leis da bioloxía, da física, do que sexa. Ben,
Despois desta historia tan intensa e chea de milagres, Asura fai un xiro. Cambia de ton por completo e empeza un diálogo. Un diálogo dirixido directamente á xente da Escritura, é dicir, a judeus e cristiáns. E o obxectivo é moi claro, buscar puntos de encontro. E isto é importante. Non o fai desde a confrontación, senón desde a invitación. A pregunta que lanza o aire é clave. A que palabra común podemos chegar? É un chamamento a deixar de lado as diferenzas por un momento e centrarse no que sí se comparte, nos principios que unen a todos. E cal é esa palabra común? Pois o texto vaina desvelando. Básicamente, redúceo a 3 ideas clave, o núcleo duro do monoteísmo. Primeiro, adorar só a un único Deus. Segundo, non asociar nada nin ninguén con el. E terceiro, non aceptar que ningún ser humano tenga unha autoridade divina por riba dos demais. Así de sincero e así de potente. Moi ben, xa vimos a teoloxía, a historia, o diálogo e agora. Agora Asura baixa a terra, pasa da teoría á práctica e comeza a dar unha serie de consellos moi concretos, principios éticos para o día a día da comunidade. Velaquí tedes un resumo do que se espera da comunidade. Non son regras soltas, todo está conectado. Fálase de unidade, de non dividirse, de ter unha responsabilidade social, de facer o ben, de ser pacientes cando as coisas se poñen feas, de ser xenerosos, de controlar a rabia, de perdoar. En definitiva, o que está a debuxar é casi un retrato robot da comunidade ideal. E xa para ir rematando, Asura poñe o foco na que quizáis esa a realidade máis importante de todas, a realidade última. O final da vida é o momento de render contas polas nosas accións. A mensaxe aquí é directa e non deixa lugar a dúbidas. Toda alma probará morte. É unha certeza universal para todos sen excepcións. Pero, iso non é o final do camiño. O texto deixa claro que o balance real, a nota final, por así decilo, só se pon no día da resurrección. Aí é cando se farán as contas de verdade. En ese día preséntanse 2 camiños, 2 destinos moi distintos. Por unha banda, os xustos. Para eles o gran triunfo é, sinxelamente, salvarse do lume e entrar no paraíso. Ese é o éxito definitivo. Pola outra, os inxustos. E para eles, nin o diñeiro, nin os fillos, nin nada do que tiñan na vida lles servirá. O seu destino é outro. O que nos di isto é que as consecuencias do que facemos e cremos teñen un eco eterno. E chegamos ao final, pero Asura non remata cunha afirmación categórica, cun punto e final. Non, remata cunha pregunta que queda resoando. Invítanos a mirar ao noso arredor, a observar a creación, os ceos, a terra, o ciclo do día e da noite, e a preguntarnos que sinais hai en todo isto para quen de verdade quere ver? É unha invitación aberta, unha chamada a reflexión que, a verdade, queda con nos moito tempo despois de pechar o libro. Benvida a esta nova análise en profundidade. A fonte que imos explorar hoxe é, a verdade, moi particular. Non é un artigo, non é un libro, é a transcripción dun vídeo de YouTube. Sí. O título é Sura al-Emiran Full Fast Recitation, da Canel al-Quran Reciting. Exacto. E o que temos diante é un texto continuo, en árabe. É a Sura al-Emiran, o terceiro capítulo do Corán. E a nosa misión hoxe é un pouco diferente. Sí. Imos intentar descifrar a arquitectura interna deste texto, a súa mensaxe, pero sen necesidade dunha traducción completa. Imos ver estructura, o son que leva implícito. Gústame iso, descifrar a arquitectura, porque a primeira vista para alguén que non lea árabe pode parecer un bloque de texto, sen máis, impenetrable. Pero o primeiro indicio témolo xa no título. Fast Recitation, recitación rápida. Que nos di esa simple descripción? Por onde empezamos? Pois dinos algo que é absolutamente fundamental. Dinos que este texto foi concebido para ser escoitado. Máis que para ser lido. Moito máis. A tradición islámica dalle unha importancia enorme á oralidade do Corán. E unha recitación rápida, non é simplemente lelo depresa. É unha disciplina en si mesma. O tajwid, que goberna a pronuncia, o ritmo, a entoación. A velocidade aquí non busca, eficiencia. Non. Busca crear unha experiencia de inmersión total no son. O sella, que a propia musicalidade xa é parte da mensaxe. Sen ningunha dúbida. Pensa que a lingua árabe ten sons que non temos, sons guturais moi profundos, vogais longas, curtas. Un recitador xoga con todo iso. Unha recitación rápida convértese nunha especie de de actuación atlética e artística a vez. Casi hipnótica, imaxindo. Sí, pode ser hipnótica.
Está deseñada para silenciar un pouco a mente analítica e abrir, digamos, o espírito. Pero aquí teño unha dúbida. Non corremos o risco de que esa velocidade, esa musicalidade, acabe por ocultar o significado? Podería alguén quedar tan atrapado no son que perda a mensaxe, como a quen escoita a ópera nun idioma que non entende, por exemplo? É unha pregunta excelente. E a resposta curta é que depende do obxectivo. Para un crente que xa coñece o texto, a recitación pode ser unha forma de refrescar a memoria, de experimentalo dunha forma máis emocional. Claro. Para alguén de fora, pode ser abrumador. Pero é que na tradición coránica, o son non é un adorno, é un vehículo do significado. Créese que o propio son da revelación ten unha calidade sagrada que vai máis alá da comprensión intelectual. É sentir o texto antes de entendelo. Exactamente. Sentilo antes de analizalo. E falando de inmersión, iso lévame á segunda cousa que me chamou a atención. A aparencia do texto. É un bloque, un fluxo continuo de escritura sen parágrafos como os que usamos nós. Non hai pausas visuais. Esa é unha elección totalmente deliberada. Reflecte a experiencia oral da que falábamos. A ausencia de parágrafos obriga ao lector ou ao ointe a seguir o fío da voz do recitador. Non hai sitios cómodos onde parar. Non te podes baixar do tren. Non. A estructura visual reforzache a idea de que estás a recibir un flujo continuo de revelación, un río de palabras. É curioso esa idea do fluxo ininterrumpido. Lémbrame a algúns escritores modernistas, como Joyce. O contexto é totalmente diferente, claro. Sí. Pero esa estrategia de mergullar ao lector nunha corrente de conciencia, eliminando as pausas, parece unha ferramenta universal para crear inmersión. É unha analoxía moi interesante. En ambos os casos, a forma está ao servizo de unha función. Romper coa lectura pasiva é exixir participación. No caso do Corán, poderíase decir que a forma ten tamén unha dimensión teolóxica. Simboliza a natureza da revelación divina como algo que flúe directamente, sen interrupcións nin edicións humanas. O texto preséntase como a transcripción fiel desa elocución. Entón, dentro dese río de palabras, comezan a aparecer caras coñecidas. E isto foi o que máis me sorprendeu. Agardaba nomes árabes, claro, pero de repente atopeime con Ibrahim, Abraham, con Musa, ou sexa, Moisés, Isa, Xesús, e Mariam, María. Que está a pasar aí? Pois aquí é onde o texto empeza a revelar a súa estrategia de diálogo co mundo. A presenza deses nomes é crucial. Conecta de forma instantánea esta sura cunha tradición profética moito máis ampla, a tradición abrahámica. A que inclúe o xudaísmo e o cristianismo. Exacto. O texto non empeza de cero. Inscríbese nunha conversa que leva séculos en marcha. Tamén se mencionan outras figuras como Adán, Noé, Zacarías e a familia de Imrán, que lle dá nombre ao capítulo. Entón non se está a limitar a construir pontes, sino que vai máis alá. Moito máis alá. Non é só unha conexión, é unha estrategia retórica potentísima. Ao incorporar estas figuras ao Corán, non só se vincula a esa tradición, sino que se postula como a súa culminación, en algúns casos, a súa corrección. Ou sexa, Reclama a Abraham, a Moisés e a Xesús para a súa propia narrativa. Básicamente está dicendo, a vosa historia non está completa sen esta peza final. vaya. É unha forma de absorber e reorientar toda a historia profética anterior. Entón non é un simple tamén cremos nestes profetas. É máis ben eles forman parte da nosa historia que é a versión definitiva. Iso é unha afirmación moito máis audaz. É unha afirmación teolóxica central, sí, e esa audacia vese tamén na propia voz do texto, porque non é só unha narración sobre o pasado, está a falar directamente no presente. Un dos patróns máis visibles é a palabra kul, significa di. Sí, decateime diso. Cada vez que aparece col é como se o ton cambiase, de narrativo a imperativo. É unha instrucción directa. Exacto. É un recurso que lle dá unha autoridade e unha inmediatez inmensas ao discurso. Transforma o texto nun manual de instruccións en tempo real. E non se dirixe solo a unha audiencia xeral. Non. O texto identifica moi ben aos seus interlocutores. Atopamos frases como «Ya ayyuhal ladina amanu», «Oh vos que credes». E logo está esa outra frase que se repite. Ya ahlal kitab.
o xente do libro, que, para que non o saiba, é a referencia que usa o Corán para dirixirse directamente a xudeus e cristiáns. Xusto. Así que non estamos ante unha mensaxe só para a comunidade musulmá. É un diálogo aberto, casi un debate, con outras tradicións. Iso é clave para entender a natureza do texto. Non é un monólogo, é unha polifonía. Fálalles aos crentes para reforzar a súa fe, para darlles instruccións. Pero a interpelar a xente do libro establece puntos en común. Como os profetas que mencionamos. Iso é, pero tamén marca diferencias teolóxicas moi claras. É un texto que coñece perfectamente a súa audiencia e se dirixe a ela con precisión cirúrgica. E a forma en que presenta esas diferencias e instruccións é moi rechamante. Analizando o texto sentín que casi todo estaba estructurado en pares de opostos. Vemos constantemente referencias ao ceo e a terra, a noite e ao día. E, sobre todo, os crentes e aos incrédulos. Esta estructura de opostos constantes, que efecto ten no ointe? É unha ferramenta retórica incriblemente eficaz. Ao presentar un mundo a través destas dualidades, vida e morte, fe e incredulidade, recompensa e castigo, como cando se menciona un adabun alim, un castigo doloroso. Sí. O texto crea un universo moral moi nítido, non deixa moito espacio para a ambigüedade. Simplifica a complexidade do mundo, por así decilo. Sí, e faino cun propósito. Simplifica unha realidade complexa en eleccións fundamentales e as súas consecuencias directas. Iso xera un sentimento de urxencia e de claridade para o crente. O camiño a seguir e o que se debe evitar preséntanse con un contraste moi marcado, casi en branco e negro. É como se o texto estivese a dicir todo o tempo. Hai dous camiños, dous destinos. Estás aquí ou estás alí. Elixe. Fai que a mensaxe sea ineludible. Entón, para resumir a nosa viaxe, comezamos cunha simple transcripción de YouTube e, sen traducir casi nada, descubrimos un universo enteiro. Vimos como o son, a recitación rápida, é unha mensaxe en si mesma. Sí. Como a estructura visual, ese bloque continuo, reforza a idea de fluxo divino. Descubrimos que a inclusión de profetas coñecidos non é solo un aceno, sino unha audaz reclamación narrativa. Moi audaz. E vimos como o uso de comandos directos e de dualidades construye un mundo de claridade moral e de eleccións urxentes. A lección fundamental aquí, eu creo, é que a forma dun texto nunca é neutral. A maneira en que se di algo, a súa cadencia, a súa estructura, a súa retórica, é tan importante como o que se di. Neste caso, a forma está a realizar un traballo teolóxico tan potente como o contido explícito. A arquitectura é inseparable da mensaxe. E para rematar, deixamos unha idea final para a reflexión. A longo da sura, o texto non só menciona aos profetas do xudaísmo e do cristianismo. Tamén nomea explícitamente as súas escrituras, Al-Taurá, a Torá, e Al-Injil, o Evangelio. Tendo en conta que se dirixe directamente á xente do libro, que tipo de conversa ou mesmo de debate podería estar a proponir este texto con esas outras tradicións ao incluir as súas escrituras e profetas máis sagrados dentro da súa propia narrativa? Benvidos ao debate. O noso análise de hoxe céntrase na Sura Al-Imran, o terceiro capítulo do Corán. Un texto, a verdade, dunha riqueza teolóxica e histórica enorme. Sí, enorme. E a pregunta central que vai guiar a nosa conversa é, si este texto articula unha mensaxe de continuidade coas tradicións que viñan antes, como o xudaísmo e o cristianismo, ou se, pola contra, presenta o Islán como unha revelación final e correctiva, que a supera. É unha cuestión de fondo sobre a identidade relixiosa. Exacto. Eu, pola miña parte, argumentarei que o seu fío conductor é, a pesar de que haxa críticas puntuais, é a énfase nunha herdanza profética que é compartida en unha chamada constante á unidade monoteísta. Eu, en cambio, defenderei que a Sura, aínda que sí recoñece esa herdanza, o que fai é establecer de forma inequívoca, diría eu, a primacía e o carácter distintivo da mensaxe islámica. Funciona como un criterio para correxir e, de algún xeito, completar as revelacións anteriores. Pois se se parece comezo eu expoñendo a miña visión. Para min, a Sura Al-Imran é, na súa esencia, un documento de restauración, non tanto de ruptura. O seu mesmo comezo, de feito, xa establece este marco, non empeza cunha declaración de
de novidade absoluta, senón que enraíza a súa mensaxe nunha longa liñaxe profética. Afirma que Deus escolleu a Adán, a Noé, a familia de Abraham e a familia de Imrán por riba de todos os povos. Esta inclusión tan deliberada non é casual, é unha declaración de principios que subliña unha única tradición reveladora ininterrumpida. E o punto culminante desta visión integradora e quizáis o verso máis coñecido neste contexto é a chamada explícita aos povos do libro, os al-Kitab, para reunirse arredor dunha palabra común entre nós e vos, que non adoremos senón a Deus. Isto non é unha declaración de hostilidade, tampouco de superación, é un convite ao diálogo buscando un fundamento monoteísta compartido como base para o entendemento, restaurar ese fío común que une a todos. É unha lectura que entendo perfectamente, de verdade, pero creo que se centra nunha parte do texto e quizáis ignora o seu pulso principal. Eu sosteño que a Sura al-Imran, aínda que sí usa a linguaxe de herdanza común, faino con un propósito moi claro, establecer a finalidade da mensaxe islámica. A afirmación central, a que define todo o capítulo, é Inna dina inda Allahi al-Islam, é dicir, a verdadeira relixión ante Deus e o Islam. Esta non é unha declaración de continuidade entre iguais, é unha declaración de claridade e de primacía. O seu obxectivo é corrigir o que considera desviacións teolóxicas das comunidades anteriores. E a evidencia máis clara disto, o campo de batalla teolóxico por excelencia, é a redefinición da figura de Xesús. O texto é explícito. O exemplo de Xesús ante Deus é como o de Adán. Creouno de terra e despois díxolle, sexa, e foi. Esta analoxía é demoledora para a teoloxía cristiá. Sitúao como un profeta humano, creado milagrosamente, sí, pero humano ao fin, rexeitando de plano o dogma da divindade de Cristo. A Sura funciona como un criterio, un furcán, que separa o que considera a verdade orixinal das innovacións que viñeron despois. Sí, pero non crees que esa redefinición de Xesús e tamén de María pode ser vista non como unha corrección hostil, senón como unha forma de veneración e integración profunda? Si rexeita a divindade de Xesús, non hai dúbida ninguna, pero o estatus que a Sura lles outorla é extraordinario. A Xesús chámao o Mesías, Xesús, fillo de María, ilustre neste mundo e no vindeiro, e a súa mai, María, é purificada e escollida por riba das mulleres de todos os mundos. A ver, lonxe de ser unha simple refutación para marcar distancias, isto representa unha veneración inmensa. É como se o texto dixese, recoñecemos a vosa importancia capital, pero situámola correctamente dentro da corrente do monoteísmo puro. Non é borrar, é recolocar. Pero a pregunta clave é, por que esa necesidade de recolocar? Non é esa veneración que mencionas unha ferramenta teolóxica con un propósito moi estratégico. Non se trata, en realidade, de absorber e neutralizar a teoloxía cristián en vez de atopar un terreo común. A narración do nacemento milagroso de Xesús e o estatus exaltado de María serven precisamente para eso, para reclamar estas figuras para a tradición islámica, limpándoas do que o texto considera engadidos ou erros doutras fés. Cando afirma que Xesús non é máis que un mensaxeiro que realizou milagres co permiso de Deus, ignila, está a subordinar explícitamente a súa figura á soberanía absoluta de Deus. Isto non é unha matización, é un contraste directo e fundamental coa teoloxía cristián da Trindade. A veneración está totalmente condicionada a esta corrección teolóxica, non se pode separar unha cousa da outra. É unha forma de decir, venerámonos sí, pero como os entendemos nós, non como os entendedes vos. Iso para min é unha ruptura conceptual clara. Bueno, chámalle ruptura, eu prefiro chamarle clarificación. Se a intención fose unha ruptura total hostil, a crítica aos povos do libro sería monolítica, unha condena xeral, pero non o é. E iso para min é crucial. O texto fai unha distinción fundamental ao afirmar leisa sawawa, non son todos iguais. E inmediatamente despois describe a unha comunidade entre os povos do libro que é recta, recitan as aleias de Deus durante a noite e se prostran. Isto é importantísimo. Amosa que o xuízo non se basa nunha pertenza comunitaria ríxida, senón na piedade individual, na adhesión ao monoteísmo. O texto critica as desviacións e os comportamentos de certos grupos, certo, pero non condena a totalidade das comunidades. Aporta o entendemento e ao recoñecemento mutuo permanece aberta para aqueles que considera fiéis ao pacto monoteísta orixinal. Iso creo que socava a idea de unha fronteira impermeable. Sí,
Admito que a distinción que faz sobre a piedade individual en Laís Asagua é un punto forte para a túa perspectiva, pero non creo que anule o peso abrumador das advertencias sobre a comunidade. Esa distinción non nega as críticas severas que dominan a narrativa xeral. A Sura acúsaos noutras partes de mesturar a verdade coa falsidade e ocultar a verdade ás sabendas. E o que é máis importante, establece unha fronteira comunitaria moi clara. Advirte aos crentes de non tomar como íntimos aqueles que non pertencen á súa comunidade, describíndoos como persoas das que a inimidade saiu das súas bocas, pero que agochan os seus peitos é peor. Estas non son palabras de reconciliación sen matices, son advertencias pragmáticas para a formación dunha comunidade distinta e protexida. A existencia dunha minoría piadosa entre eles non cambia o ton xeral de advertencia e de limitación. A miña pregunta é: por que esa necesidade de advertir tan vehementemente se a mensaxe principal é de unidade? Porque a unidade non é incondicional, non é un sincrepismo onde todo vale. A unidade que propón a Sura baséase nun principio compartido, o monoteísmo puro abrahámico. A crítica, e tamén as advertencias, van dirixidas a quen se desvía dese principio, non a comunidade enteira por definición. O texto non di todos os povos do libro son enemigos, senón que adverte sobre aqueles entre eles que mostran hostilidade. É unha crítica de comportamento e teolóxica, non étnica nin comunitaria no sentido moderno. A chamada á palabra común segue en pé. É unha oferta permanente, e as críticas son, por así decilo, o diagnóstico do que impide que esa oferta se acepte. Pero esa chamada á palabra común exixe que os outros abandonen as súas doutrinas distintivas, como a Trindade ou a filiación divina de Cristo. Polo tanto, non é un encontro a medio camiño, é un convite a aceptar o marco islámico. E iso lévanos á forma en que o texto se ve a sí mesmo. Estas a interpretar as críticas como algo condicional, pero eu estou convencida de que reflecten unha xerarquía de revelacións. E a túa lectura depende de ler o texto dunha forma moi aberta. Pero a propia Sura advírtenos sobre como debe ser lida, e iso lévame á cuestión fundamental dos versos claros e os ambiguos. En que a Sura privilexía a claridade como selo da verdadeira final, pero a propia existencia dos versos mutashabihat, os ambiguos, suxere outra cousa. O texto di que solo Deus coñece a súa interpretación final e que os arraigados no coñecemento, a rasikunafililm, non intentan forzar unha única interpretación, senón que aceptan a totalidade da revelación con humildade, dicendo cremos nela, todo provén do noso Señor. Isto non é unha prohibición da reflexión, é un convite á humildade intelectual. Suxere que a revelación divina contén capas de significado que requieren unha contemplación continua. Esta apertura á complexidade e ao misterio non encaixa ben cunha mensaxe de ruptura simple, dogmática e final. Un texto que quisese ser únicamente un manual correctivo non incluiría esta dimensión de ambigüidade. Aí discrepo profundamente. Non vexo a existencia dos mutashabihat como unha invitación á apertura interpretativa sen límites, vexoa como unha salvaguarda teolóxica. A Sura privilexía de forma esmagadora os versos muhkamat, os claros, chamándoos Umal Kitab, é dicir, a nai do libro. Son o fundamento, a base indiscutible da fe. A advertencia contra aqueles que teñen perversidade nos seus corazóns e persiguen os versos ambiguos para sementar a discordia é un aviso directo contra a especulación teolóxica que podería levar de novo aos erros que o Islám ve nas tradicións anteriores. A mensaxe principal sobre o monoteísmo estricto, a profecía de Mahoma e a naturaleza humana de Xesús pertencen aos muhkamat, son a roxa. Os mutashabiats existen, sí, pero a atitude correcta ante eles é a aceptación da súa orixa divina, sen tentar usalos para contradicir o que é claro. A humildade non está en reinterpretar o fundamental, senón en aceptar os límites da razón humana fronte ao divino. Polo tanto, a claridade dos fundamentos é o que sela a mensaxe do Islam como final e correctiva. A ambigüidade recoñécese, pero non se lle permite socavar a certeza da mensaxe principal. Déxame pensar niso un momento, porque o que estás a decir ten implicacións importantes. Estás a suxerir que os mutashabihat son case como un campo minado teolóxico que debe ser evitado, mentres que eu os vexo como un espazo para o crecemento espiritual e a reflexión. Se a mensaxe fose tan ríxida e pechada, por que non un texto composto únicamente de versos muhkamat?
A súa presenza suxere que a relación do crente co texto non é solo de obediencia a regras claras, senón tamén de asombro ante o misterio. Esa dimensión é compartida con outras tradicións místicas, incluídas as xulías e cristiás. Lonxe de ser un punto de ruptura, é un recoñecemento de que o divino sempre excede a linguaxe humana, un principio que un místico cristián ou un cabalista xudeu entenderían perfectamente. Entendo o teu punto, pero creo que o contexto histórico da revelación é clave. A comunidade musulmá primitiva estaba a forxar a súa identidade nun ambiente de intenso debate teolóxico con cristiáns e xudeus. Nese contexto, establecer un fundamento do libro claro, indiscutible, un al-Kitab, era esencial para a cohesión e a claridade doutrinal. Os mutashabihat son recoñecidos como parte da revelación, sí, pero a sura traza unha liña vermella. Non se poden usar para desafiar os pilares da fe. Por o tanto, a estructura do texto con esta xerarquía entre versos claros e ambiguos serve ao propósito de correxir e delimitar. É unha arquitectura textual deseñada para a finalidade, non para a continuidade interpretativa aberta. En resumo, para ti a sura é un documento de delimitación, casi un muro teolóxico. Un muro non, pero sí un criterio. A sura al-Imran, ao tempo que recoñece unha historia profética común, funciona principalmente como al-Furqán, unha ferramenta para distinguir a verdade do erro. Establece as verdades finais da fe, corrige o que considera erros teolóxicos pasados e delimita claramente a comunidade de crentes fronte a aqueles que, segundo o texto, rexeitaron ou alteraron a revelación final. A conexión co pasado serve para legitimar esta mensaxe final, non para equiparala coas anteriores nunha especie de pluralismo relixioso. E para min, esa visión perde de vista a mensaxe predominante da sura, que é a da unidade fundamental de todas as revelacións divinas. A súa chamada constante é a volver á pureza do monoteísmo abraómico, un principio que considera o patrimonio común. Ve as diferencias doutrinais non como rupturas irreconciliables, senón como desviacións dun camiño orixinal que o Corán busca precisamente restaurar e clarificar. A man estendida aos povos do libro para reunirse baixo unha palabra común é a proba máis clara desta intención de unidade sobre un principio compartido, por riba das diferenzas. A nosa análise, creo, revela unha atención que é inherente ao propio texto. Non é algo que impoñamos nós, senón que está nos seus propios versos. A tensión entre a afirmación dunha identidade islámica única e final e a súa profunda e innegable conexión cunha tradición relixiosa máis ampla, da que se nutre e a que, á vez, desafía. Estou de acordo. Ambas as perspectivas, a da ruptura correctiva e a da continuidade restauradora, atopan un forte e lexítimo apoio nos seus versos. Un pode ler a sura e atopar probas para as dúas visións, e quizáis iso é o que demostra a súa riqueza e complexidade, que non ofrece unha resposta sinxela, senón que convida a unha exploración continua de como estas dúas correntes, a particularista e a universalista, interactúan dentro da mesma revelación.